compañeiras, enhorabuena a todos. Hoxe estamos demostrando a rebeldía do povo ourensán contra o caciquismo do Partido Popular. Hoxe estamos a fazer a maior manifestación na historia desta cidade, compañeiros. Fai unhos días un Consello de Ministros presidido por unha persoa que se dedica a matar elefantes e outras cousas, a cazar elefantes, pediunos aos traballadores e traballadoras un xesto. Aquí temos o noso xesto. O noso xesto é o que popularizaron nestes días os compañeiros e compañeiras empregados e empregadas públicas. O noso xesto, quero que o fagamos hola a todos, é man arriba e o dedo moi alto, compañeiros. Este é o noso xesto para ele. Este é o noso xesto para o Partido Popular e os que tomaron a decisión. E por qué? Por qué ese xesto? Pois sencillamente porque o xesto que nos están pedindo a nós non lle están pedindo os demais. O monarca olvidouse de pedirlle o seu xesto, o seu xenro dilapidador de dinheiro público. Ahora estamos a sufrir
a política máis neoliberal da historia a través dese Partido Popular, que carga, como antes decían os compañeiros, contra todos e contra todas, contra a clase traballadora, contra os débiles, contra os máis necesitados, contra aqueles que realmente estamos a tratar de levantar con noso traballo, con noso esforzo, esta sociedade. Esas medidas están a ser agresivas contra todos, contra os empregados públicos. ¿Cómo se pode estar como se está desde Faianos denigrando os empregados públicos e tratando de desprestixialos? ¿Cómo se pode facer eso? Os empregados públicos, os empregados públicos son os que nos atenden cuando temos un problema sanitario, os que nos cuidan cando temos que ingresar nun complexo hospitalario. Eses son os empregados públicos, son os mestres que educan aos nosos fillos. Son os bombeiros que van a apagar o lume para salvar os nosos domicilios, os montes do noso país. Son todos aqueles personas que están ao servicio dos cidadáns, como son os empregados públicos. Por lo tanto, denigramos de todos aqueles que intentan desprestixiálos e decimos que aquí o único desprestixio son os que dirixen esas institucións, pero non eses traballadores e traballadoras que son como todos. Cara, que miren aos ollos a eses pais e nais, a eses fillos que estaban percibindo unha renta para poder cuidar as súas familias nos momentos máis difíciles da súa vida ou pola súa edade ou por problemas de saúde, e agora se les quita parte esa ayuda. Que os miren a él. Ese Willy Ford galego, ese Willy Ford galego, ten que caer. Ese Willy Ford galego, y el discípulo de Rajoy, ten que caer. E a partir de xa temos que estar erguendo a nosa voz para decir que esta xente non pode seguir gobernando o noso país. Simplemente agradecervos a todos esta resposta, pedirvos que manteñades este espírito de loite, de unidade, e decirvos que setembro está aí. En setembro ten que volver a ver unha nova resposta máis contundente que outras veces, con unha nova folga xeral. Moitas gracias a todos.